Os comezos foron difíciles porque os paladares da Estrada pois non estaban adecuados a este tipo de gustos, non? Llega un punto que prácticamente hacíamos todo nosotros para poder conseguir ese sabor más auténtico y más parecido a lo que probábamos por ahí. Entonces hubo que hacer un trabajo de explicar y de acostumbrar al cliente, ¿no? Punta de lanza, ¿no? De abrir camino a la tendencia que hay actual, ¿no? Unha das cousas máis bonitas que ten o mundo do motor é a paixón que ten a xente de dentro por eso, que realmente o mundo é moi bonito. Se che gusta, é un mundo impresionante, o sea, dache moitos paus e moitos choros, pero tamén che dan unhas alegrías que te enamoran e E levo moitísimos anos facendo atletismo e digamos que é como unha relación de parella, entonces se tes os mellores momentos, peores e tal. Pois tuve unha lesión complicada realmente, na que non tiña un diagnóstico claro e na que me sentí moi sola durante ese camiño. Cando terminei o Rally de Marruecos, eu dixen: "O Dakar non vou nin de coña coños". Había 15 días ou así, de ofrezo, pois, ir ao Dakar. Pero a miña cabeza estaba en que eu eso non iría. Non foi algo curto, senón pasar por unha operación, pasar por moitísimos diagnósticos, por moitos médicos e non recibir nunca unha boa noticia nin ver unha mellora, pois facía que non fora capaz de disfrutar. E eu dixenlles: "Mira, no. O sea, eu o que quero facer é isto e apoiadesme ou non, vou non facer". E a partir dese momento foi todo demostrar e demostrar e demostrar a todo o mundo. Cataluña, a pastelería que se fai ali era unha pastelería, para o ano no que fun eu, totalmente distinta. Todo o que había visto hasta ahora era totalmente diferente. Non é un top estatal, é un top internacional. Ali están moitos dos mellores pasteleiros a nivel mundial. Sempre buscamos por un ingrediente de proximidade moi top para buscar un produto, de un produto local ser un atractivo global. Si queres aprender, mira a alguén que o fai moi ben, non mires a que o fai mal. Non vas a aprender de cousas boas, máis ben ao contrario. Falando xa da entrenadora, conozco desde que eu teña 14, 13, 14 anos e foi ela quen me quixo fichar e entonces teño un cariño especial. A preparadora física tamén é muller, a redactadora, a fisio. É moi importante ter referentes e eu non os tive no seu momento e considero que se eu podo axudarlle a alguén, quero facelo. Son grandes profesionales que nos aportan cada unha na súa área e tanto a nivel deportivo como personal. Sobre todo co traballo diario, porque as cousas non chegan solas. De los dos eran estudiantes de ingeniería, que quieras o no, te tira un poco a la investigación y a... Yo me veo reflejado en eso ahora, ¿no? Yo veo que es como que se repite la historia y que es un ciclo, ¿no? Que se está repitiendo. Al final yo fue lo que vi, fue lo que viví, fue el ejemplo que yo tomé de ellos y sin yo darme cuenta se está repitiendo. A min hubiérame encantado que alguén como, non como min, non como a min, senón unha persona que estuvera no mundo, muller, me hubiera vido a decir: "Pasa isto e isto é así". Eu a Carmen de 20 anos diríalle que fixera isto sencillamente porque obtén unha recompensa no día a día. Eu penso que a día de hoxe a min compensoume, entonces gustaríame facerlle un spoiler, decirlle: "Paciencia, compensa, hai momentos malos, pero tes que seguir porque van pasar". Que aquilo se for conseguir con moito esfuerzo. Houve moitos días tamén de moitísimo esfuerzo. Todo o que luchaches, aí tes. O camiño pois pode ser moi duro, cheo de pedras e cheo de baches, pero unha vez que se supera e se chega a destino non hai maior satisfacción que esa. Que non pode estar aí esperando a que che veña unha oportunidade, tes que traballar e tes que buscala. Tamén decirlle, se hai nalgún momento no que as cousas non che estén facendo feliz, non o fagas por ego, por unha cousa que soñaches de pequena, senón faino porque realmente o disfrutas no día a día. Eso é o que te diría.